Bos días, amigas, amigos, bos días, Coruña. É un placer compartir hoxe este auditorio, esta praza, as prazas que son nosas, da xente do común, que non son deles, que non puideron privatizar e que non van poder facelo xa nunca máis, porque aquí estamos nós plantándonos cara, plantándolles cara para que non podan facelo nunca. É un placer compartir hoxe praza, compartir escenario ca xente do común, ca xente que destes pasos adiante, pasos decididos, pasos valentes, para decir que non nos conformábamos e que non nos chegaba e que sabíamos as que nos estaban facendo. Grazas a todas, a todos, Luca, Antón, aos tres tenores que levan dando aí as grandes notas de armonía no noso país durante este último ano, demostrando que era posible gobernar con dignidade, con eficiencia para a xente do común e non para as grandes empresas e para os amigos. Un ano solo leva valido para demostrar que somos quen de facer as cousas de outro xeito, que non solamente é unha maneira de falar, é unha maneira de ser, é unha maneira de existir, é unha maneira de relacionarse co mundo, de entender a política con dignidade. E moitas grazas, Ada, moitas grazas por ser exemplo, por dar exemplo de loita non agora nas institucións, que tamén, sino de loita antes, de loita cidadá, de loita decidida, da xente que decidiu plantarse, non polos seus propios intereses, sino polos intereses dos demais, polos intereses de xente a que ni siquiera se coñecía. Cantas temos o recordo aínda de Ada plantándose ca súa camisola diante das forzas de seguridade, evitando os desafiuzamentos, poñendo o seu propio corpo, poñendo a súa propia alma para que a xente non fose botada das súas casas. Grazas por ese exemplo fraternal compartido por todos os povos. Gracias por ese esforzo fraternal do que hoxe presumimos e por eso hoxe compartimos escenario. Porque nós podemos compartir escenario e podemos presumir dos nosos amigos e das nosas amigas que comparten con nós as mesmas loitas, as loitas por os dereitos sociais, os dereitos das maiorías, os dereitos da xente do común. Outros non poden subir os seus amigos aos escenarios. Poden subir aos yates, pero non aos escenarios. Sería divertido ver a Atila Núñez Feijóo subindo con Rita Barberá hoxe nun escenario. Sería divertido. Ou con Alfonso Rus, tamén, o presidente da Deputación de Valencia. Sería divertido. E son amigos, porque son compañeros de partido. Porque non podemos esquecer que forman parte todos eles do Partido Popular, de cuxa dirección estatal forma parte Atila Núñez Feijóo. Non o digo, dicen eles. Se son os teus amigos e compañeros de partido, súbeos aos escenarios para que lles podamos aplaudir. E lles digamos, moi ben, a corrupción moi ben, a prevaricación moi ben tamén. Igual o resto non, pero eso nota sobresaliente. Pero hoxe o Partido Popular nestas eleccións está empeñado en esconder o seu nome, en esconder o seu logo, para que non o identifiquen co que é o partido da corrupción, o partido dos recortes, o partido do sufrimento, o partido da destrucción deste país. Por iso, se vedes os cartéis electorais, veredes un Feijóo que está absolutamente baleiro das siglas do Partido Popular. En vano buscaredes o logo do Partido Popular. Está pequechiño escondido, por qué? Porque se avergonzan e queren ocultarnos o que eles realmente son. Outro día tiveron un mitin en Pontevedra e foi Rajoy que tiveron que subir por unha porta lateral porque non había maneira de que quixera subir ao escenario con Feijóo. Non había forma de subilo porque eles saben que a derrota de Núñez Feijóo en Galicia será a derrota de Mariano Rajoy e do Partido Popular no conxunto do Estado, porque imos dar exemplo o día 25. En Galicia imos dar exemplo de que é posible entenderse e que é posible construir maiorías alternativas ao sufrimento e aos recortes do Partido Popular. Por eso non se querían sacar as fotos xuntos tampouco outro día. E por eso ocultan o logo do Partido Popular. Por eso me preguntaba outro día tamén na Praza de Touros como acabaría o mitin. Con o himno do Partido Popular ou co himno de Paquito Chocolatero. Eu creo que a cousa foi máis polo segundo. O paso que moitos demos non é un paso meritorio.
O paso da indignación ao compromiso era unha constante compartida por todas e por todos nós. Non ten mérito ningún deixar a toga e poñerse do lado da xente que sofre, poñerse ao lado da xente do común, porque cando se perciben as injustizas é fácil dar pasos para poder combatelas. E cando é imposible seguir facendo ben o traballo porque un ten os atrancos da lei, o que fai falta é cambiar a lei, o que fai falta é vir a política para mudar as políticas injustas e os políticos injustos, e poñer a política e os políticos ao servicio do ben común, ao servicio da cidadanía. Pero deso, na historia do noso país, sabemos moito. Sabemos moito porque somos un pobo que leva loitado moito, leva loitado indignadamente e honradamente para conquerir os seus dereitos. Loitamos e pola xustiza, loitamos nas loitas irmandiñas derrubando os castelos para acabar cos privilexios feudais. Pola xustiza foi que María Pita defendeu esta cidade con total dignidade fronte a aqueles que querían subxugarnos. A María Pita que podía ser hoxe a da Colau, que podía ser hoxe o noso alcalde Xulio Ferreiro, en defensa completa dos intereses das maiorías sociais deste país, comezando por esta cidade. Por xustiza, foi que as Irmandades da Fala constituíron a primeira marea galeguista hai 100 anos para demostrar que queríamos e que podíamos ser un país dono do seu destino, gobernado en clave de solidaridade. Por xustiza foi que o propio Lois Peñanovo fixese que se izase por primeira vez na nosa historia a bandeira galega nunha institución oficial, e foi precisamente no Concello da Coruña para manifestar a dignidade do noso país e a nosa necesidade de existir e de gobernar para a xente. Por iso foi tamén o Lois Peñanovo sentado no lugar onde se sentan hoxe as compañeras e os compañeros da Marea Atlántica, o primeiro que empregou o galego nunha institución oficial, reivindicando que o que era a lingua do común, o que era a lingua da xente, tiña que ser a lingua das institucións, e igual reivindicamos hoxe que o que son as necesidades do país, ou as necesidades da xente do común, teñen que ser as necesidades e as prioridades dos gobernos. A nosa historia é a historia do compromiso. Fronte a unha indignación, a historia do compromiso. Nunca nos chegou con indignarnos, enseguida demos o paso e nos comprometemos. Por iso, cando foi a catástrofe do Prestige, un accidente convertido en traxedia, non nos conformamos con protestar e manchamos as maos de chapapote facendo que o goberno non facía, que era defender os intereses do seu país, algo tan normal como iso, defender os intereses do seu país. Por iso era normal, compañeiras, compañeiros, que o 15M salísemos tamén ás rúas, tomásemos as prazas, tomásemos as rúas para demostrarlles que as rúas non eran deles, as prazas non eran deles, e a política non era deles, era a política, tiña que ser a política ao servicio da xente, non ao servicio dos seus intereses. Por iso foi fácil que o movemento de indignación cristalizase movementos cidadáns, como os que hoxe están aquí representados na palestra. O movemento de Ada, o movemento de Xulio, o movemento de Martiño e o de Jorge, sí, todos en pé de igualdade, aquí, alá e acolá, porque os intereses son os mesmos, porque os dereitos son os mesmos e as necesidades sociais son as mesmas, porque a xente sofre de igual maneira aquí e alá. E como decía o poeta, en sendo semellantes as feridas, como un irmão te falo, aquí e alá. Por iso, para nós, a resultante era natural, o compromiso era natural, constituir Marea como un partido político que fose quen de canalizar as ansias de cambio social, as ansias e as necesidades da xente do común, organizando a partidos políticos, organizando a máis de 100 mareas municipais, permitindo a afiliación de xente a título individual, porque todas as mãos son necesarias, todos os corazóns suman. Onte, nese debate, o debate na SER, o que non foi Atila Núñez Feijóo, Pedro Puyo, representante do Lacayo Escudeiro, díxonos ali, claro, porque un proxecto que son 40 mareas. Dixe, como que 40? Somos máis de 120. Para nós non é un defecto, para nós é unha virtude.
Somos a virtude de sumar toda a xente de todos os concellos no clave de país, en clave de suma inesgotable, en clave infinita de responsabilidade e de loita honesta e decente por devolver a dignidade á política e poñer ao servicio das maiorías. Porque queremos un país xusto e queremos reconstruir todo aquilo que Feijóo e o goberno de Atila deixou desfeito durante estes 7 anos de desgoberno. E estamos decididas e estamos decididos e por iso formamos En Marea. Porque un país xusto preocúpase pola súa vivenda e a día de hoxe seguimos sofrendo 39 desafiuzamentos ao mes neste padecemento do goberno de Atila. Un país xusto non pode permitirse iso. Por eso a nosa primeira medida comprometida na primeira xunta de goberno será aprobar un decreto de garantías sociais mínimas para garantir en todos os concellos do país que ninguén máis vai ser desafiuzado, para acadar e para asegurar que ninguén máis vai sufrir pobreza material severa e para garantizar o fin da pobreza enerxética, porque imos cara ao inverno e non podemos permitir que a nosa xente pase frío nas súas casas. Por iso vai ser ese o noso primeiro compromiso ca nosa xente. Un país xusto está orgulloso da súa lingua e da súa cultura e o primeiro que fixo Atila Núñez Feijóo cando chegou ao goberno foi prohibir explicar o galego, as matemáticas en galego. Está prohibido hoxe en Galicia. Sí, explicar en galego as matemáticas. Nós somos pouco amigos de prohibir, somos amigos da liberdade e por iso unha das primeiras medidas tamén será levar tamén a liberdade aos centros de ensino. Esa liberdade que nos roubaron. Porque un país xusto non deixa morrer os seus enfermos na casa. E hai altos cargos da Consellería de Sanidade do Partido Popular acusados pola Fiscalía de prevaricar, denegando medicamentos a enfermos de hepatite C que os necesitaban para restaurar a súa saúde para sobrevivir. E iso non o di En Marea, o dixo a Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que os acusou tamén de homicidio imprudente. Que país é este? Que gobernantes temos? Temos un país xusto, un país decente, un país formado por xente traballadora e esforzada, un país como todas e todos vós, que estuvo gobernado por xente que non estuvo a altura, porque só pensou no seu e non pensou no dos demais, no da xente do común. Non nos merecíamos isto, non nos merecemos isto, e por eso non nos rendimos e non nos resignamos. Porque sabemos que podemos acadar outra cousa. Sabemos que é posible levar as institucións á dignidade. Porque un país xusto non presume de facer recortes e render pleitesía á troika mentres deixa morrer a xente nas casas. E aquí neste país durante 7 anos se denegou as prestacións por dependencia aos dependentes que as necesitaban, solamente para cadrar ca troika. Que suban con Angela Merkel e fagan os mítines ahora en Galicia, si queren. Sí, en Galicia, sí. Un país xusto non malvende a súa sanidade pública. Un país xusto non privatiza os servicios públicos. Porque o servicio hai que seguilo prestando e non é gratis. O Estado, a Administración, o país, teno que seguir pagando. Pero cando se privatiza, faise por medio das empresas, que teñen que quedar cun beneficio. Logo, unha parte do noso propio esforzo vai para esas empresas e, polo tanto, temos menos recursos para prestar o servicio e menos recursos para pagarlle a xente que presta o servicio. Co cal, o único que facemos é degradar a calidade do servicio e as condicións laborais das traballadoras e dos traballadores que o prestan na sanidade, na educación, nos servicios sociais, en todas partes quedando privatizados e precarizados. Por iso os gobernos de cambio nos concellos comezaron a remunicipalización de servicios. Por iso en Coruña a dignidade política representada aquí por Xulio Ferreiro empezou a recuperar para o público a xestión das bibliotecas municipais, a xestión da cultura desde o público, claro que sí.
Por iso Martiño Noriega en Compostela comezou tamén a xestión pública do Servicio de Guindastro da hora hasta onde lle deixaron, e vamos a seguir abrindo camiños por eso. Jorge Suárez, representando a Ferrol en Común, naquela vila comezou o servicio de recuperación do servicio da auga privatizado, como explicou ele, en maos das multinacionais e dos florentinos. Nós non creemos neso. Nos creemos nun servicio público para todas e para todas, e este é o noso exemplo, e será o noso exemplo a partir do día 25. Por eso tamén entre as 15 primeiras medidas estará deter absolutamente todo o sistema de privatización en marcha, particularmente no eido sanitario, e comezar a rescatar para o público todo o sistema que foi privatizado, para que teñamos unha sanidade de calidade. Un sistema sanitario público que garanta a toda a poboación o dereito á saúde de acceso universal, non solamente para quen o poda pagar ou repagar ou copagar, para todo o mundo, para xente como a vos e para os que non puideron vir aquí porque non poden atender a isto porque están preocupados por canto tempo lles queda estar na casa ou canto tempo lles queda hasta poder acceder á medicación que necesitan. Un país xusto non abusa das súas mulleres e non as trata como mercancía. Un país xusto trata a todo o mundo con dignidade. Por iso non nos cansamos de repetir. Levamos 8 días de campaña e a Atila Núñez Feijóo aínda non cesou a Baltar. Unha persoa da que sabemos porque todas e todos escoitamos nos medios de comunicación como pedía favores sexuais a cambio dun enchufe na Deputación abusando da situación de necesidade dunha muller. Iso é machismo ou non é machismo? Hai que retratarse. O candidato á presidencia da Xunta polo Partido Popular que se retrate e que se pronuncie. Onde decía o seu representante no debate, nese debate ocultado para Núñez Feijóo, el silencio de los peperos, non? Nese debate decía Núñez, pois non, aquí ainda non hai sentencia, non, claro, pero que a responsabilidade política non é a responsabilidade penal. A responsabilidade política exixe ética, exixe decencia, e todos escoitamos, non nos fai falta unha sentencia para saber o que é ético e o que non é ético. Acaso non temos sentido do que é xusto e do que é inxusto? Acaso non sabemos o que é a igualdade e o que é a desigualdade? Acaso non sabemos o que é o machismo e o que é o feminismo? Acaso non sabemos o que é vivir respetando os dereitos dos demais ou tratalos como mercancía? Fai falta unha sentencia xudicial? Non, non fai falta. Porque na vida política, igual que na vida real, temos que tomar decisións continuamente, temos que decidir onde nos situamos. Nós temos clarísimo do lado de quen estamos. Sería bon que Feijóo nos aclarase do lado de quen está. Un país xusto non denigra os seus maiores. Un país xusto honra os seus maiores porque portan os valores que chegaron hasta nós, porque contribuíron a crearnos, nos deron educación, nos deron cultura, nos enseñaron a estar polo mundo, nos transmitiron todo o que sabemos. Eso que fai un país xusto. E un goberno inxusto e un goberno pouco decente, pouco a altura do seu país, permite que se trate os vellos de calquera maneira e permite que se denigre os vellos. Por iso, en Lugo, un alto dirixente do Partido Popular está sentado no banco dos acusados por carretar vellos con Alzheimer para votar nas eleccións de 2012 e aquí non dimitiu ninguén. Galicia non é un yate. Galicia non é unha empresa. Para nós, Galicia é unha familia e o goberno galego ten que se comportar como esa gran familia. Nós non queremos deixar ninguén atrás, porque nas familias non se deixa ninguén atrás. Nas empresas, cando non hai, se bota os traballadores, e aquí se comportaron como se isto fose unha mala empresa, mal xestionada, por un mal xestor, por un mal político que botou a xente, literalmente a emigración. E como forma figurada, botónos ao seu propio exilio interior, cando se precarizaron e se empobreceron as posibilidades de toda a población por unha situación económica inxusta que a xente non creara.
Nós creemos que debemos de comportarnos como unha gran familia na que non deixemos a ninguén atrás. Ninguén bota xente da casa cando non chega. Se non chega, repártese mellor. E iso é a xustiza social que queremos levar ao goberno galego a partir do día 25. Estivemos indignados, estamos comprometidos e non nos rendimos. Non nos rendimos. Porque un país xusto loita contra a corrupción. Por eso unha das nosas propostas foi unha lei galega de lobbies para que todo o mundo saiba quen está intentando negociar co goberno as leis que despois nos poñen como botas as eléctricas, os bancos, as compañías de seguros, para que despois nos señamos paquerrechiños, para que eles despois podan acabar nos consellos de administración de Pemex ou de Ence. Un país xusto preocúpase pola educación, por eso nos recuperaremos a gratuidade dos libros de texto, porque a pesar de que outro día Feijóo dixo que eso prácticamente xa non tiña impacto porque a maior parte da población estaba atendida, vos, todas as que tedes fillas e fillos, sabedes que iso non é así. Empezamos o curso escolar esta semana e as dificultades de moitas familias para acceder aos libros de texto e o material escolar é moi grande. E nós creemos que a educación é un dereito fundamental básico para toda a población con independencia de renta. Por eso garantizamos eso e garantizamos paralización da aplicación da LOMCE en canto cheguemos. E a recuperación duns servicios de comedor que cumplan varias funcións, a función de socialización dos nenos e das nenas, e tamén que permitan a conciliación da vida laboral e familiar dos pais e das nais, que traballan os dous e moitas veces non poden facerse cargo ao mediodía dos nenos e das nenas. Esa tamén é función da educación, poder conciliar a vida personal e laboral. Un país xusto aposta pola innovación para o seu tecido productivo e aposta pola súa mocidade, por iso incrementaremos o orzamento en I+D+I hasta elevalo a un 2% para que na universidade e na industria se establezan novas sinerxias que permitan a transferencia de coñecemento e a creación de máis mão de obra e de emprego de calidade que xenere maior valor engadido e non teñamos que seguir emigrando como nos levan condenados nos últimos anos. Un país xusto coida dos bosques e non os queima, por iso a nosa primeira medida foi un tratamento integral da loita contra os incendios desde un rural vivo, desde unha nova política forestal e unha republificación do Servicio de Extinción de Incendios. Un país xusto loita polo seu rural, o seu leite e a súa pesca, por iso propuxemos unhas industrias de transformación láctea e por iso defendemos o cerco, o saneamento das rías e estamos en contra da lei de acuicultura que se puxo en contra dos traballadores do sector. Un país xusto e solidario, ama a igualdade e ama a diversidade, cree na xustiza social e na igualdade de oportunidades. Por iso, os alcaldes do cambio, nas cidades onde xa gobernamos desde fai un ano, demos exemplo, deron exemplo, dades exemplo de solidaridade ca renta social básica, ca renta social municipal, como paso previo ao que faremos na Xunta a partir do día 25. Porque non nos resignamos, porque estamos decididos a combater hasta o final, estamos decididos, estamos comprometidos, estamos aquí, estamos en pé, fronte aos que están cansados, estamos en pé, porque creemos que hai marea, unha marea da xente do común, unha marea da xente normal, unha marea de xente de dignidade, que non está disposta a que pisoteen máis xa os seus dereitos. Por iso, de aquí ao día 25, non vos rindades, saíde, ocupade as rúas, ocupade as prazas, decide a todo o mundo que temos un proxecto político serio, solvente, honesto, decente, que foi capaz de poñer en marcha as cidades do cambio, de barrer ca corrupción, de barrer ca ineficiencia, e poñer en marcha un proxecto alternativo de país, un proxecto que cree na solidaridade, na xustiza social, que cree que o país, que a xustiza, que cree que o goberno debe estar ao servicio das maiorías sociais, da xente do común. Queremos recuperar para todas e todos vós o goberno, queremos recuperar para todas e todos vós a dignidade, non vos rindades, venceremos nós, hai marea!